Antón de Cidrán. Aínda que lle pareza mentira, o señor de Sabarei falaba moitas veces comigo, mao a mao, como se fora do meu igual. Era o home máis cómpito do mundo. Contoume isto en Lugo, nunha tasca de Mosqueira. Gustáballe moito andar polas tascas, por moi ben traxeado que fose. Moi plantado il, robusto e sanguíneo. Sempre viña a Lugo montado nun cabalo branco. Antón de Cidrán era un labrego do páramo que tamén trataban madeiras. O señor de Sabarei díxome que era home moi botado para diante e que se gobernaba moi ben na súa casa. Unha vez veu a Lugo co seu compadre Pedro. Os dous viñeran a cabalo. Era polo San Froilán e o tempo estaba moi lento. Aínda non se fixera o feiral que hai hoxe. Xa sabedes que todos os labregos, en 3 leguas á redonda, van a Lugo polas festas do San Froilán, aínda que non vayan a mercar nin vender nada. Tan só por ver os foguetes e por comer o polvo. Mais iles foran a Lugo por rematar un contrato de travesas para a vía do tren. Pola mañá fixeran o contrato. Os dous estaban moi ledos, pois quedábanlles libres máis de 7.000 reás. Levábanse moi ben e faguían moi bons choios. Nunca rifaran polos seus asuntos. Eran homes moi cabales iles, e non andaban un nin outro con díxome, nin con pataqueiradas. Tanto custa, tanto che dou. Mercaron algunhas cousiñas pras mulleres e fóronse para comer o polvo a unha taberna da Rúa do Miño. Comeron e beberon a embute, como a 2 abades, e despois foron ao Café Español e tomaron seus cafeses e súas copiñas e veñon a volta pola feira para ver as barracas. Como lles foran ben as cousas, tamén había que merendar. Deixaron as bestas en Cascosme, na mesma praza da feira, que se chamaba Prazuela da Herba. Ninguén como a Cosme para preparar axiña unha merenda. E que bon viño de chantada tiña. Alí estiveron outro bon pedazo, bebendo e parolando. O caso é que cando chegaron a Canturín xa era noite pecha. Camiña que te camiña, logo chegaron a Paradela. Antón propoñíalle a seu compañeiro que mercaran unha serrería que se vendía na Puebla. Pedro dicíalle que era mellor colleren a parcería o muiño de Moscán. Faríanse ricos en poucos anos. Mais Antón vía mellor o da serrería, porque non a serrería e o muiño ganarían moito máis, que é do que se trataba. Os dous vían choveronzas do ceo. Tiñan que atravesar a campa de Xanda Cruz, pois decidiron, para estar máis cedo na casa, deixar a estrada e ir polo atallo. Aquí la campa é moi grande, ali encórase moito a auga polo tempo das choivas de outonía. Pedro falaba a Antón dos bons pesos que iban ganar co muiño e a parcería. O viño facíalle ver todo moi doado. Xa estaba en frente da campa. O seu compañeiro non lle contestaba. Tivolle que berrar. Que che pasa, home, que non dis nada? Para a besta, dixo Antón. Pedro notou algo moi raro na voz, como se collese medo, vamos, e tirou das rendas á besta. E preguntoulle: é que nos saen ao camiño? Leva un bon revólver na coira do pantalón. Non ves, díxolle o compañeiro, unhas luces frente de nós, pola campa adiante. Por entre os carballos levan unha caixa de morto nun carro. Eu, contestoulle Pedro, non vexo luces nin nada. Xa che dixen que non beberamos tanto. Ti tiveche la culpa. Xuraría, dixo Antón, que vin un enterro. Agora xa non vexo nada. Aínda que me deran canto vale o mundo, non atravesaría a campa. Vamos polo camiño da encomenda, aínda que teñamos que rodear. E dicindo isto, meteu esporas á besta. O seu compañeiro tivo que o seguir.
Unha hora despois deixábao na casa. Ao día seguinte, Antón foi varexar as castañas, pola mañá ben cediño. Cando estaba no cimo do castiñeiro, esvarou e caíu. Debaixo había un carro cheo de ourizos. Espetouse nun fungueiro polo bandullo e saíalle a punta polo lombo. Levárono á casa, mais chegou xa defunto. Todo aquel día chovera a todo meter. A campa de Xanda Cruz estaba no camiño do Camposanto. Toda a illa se asulagara. Tiveron que levar a caixa nun carro de bois. É ben certo que o que ve o seu enterro en vida xa está cun pé no outro mundo.